este medio renunciase a ter publicidade, non, nin tampouco debe renunciar a ter subsidios públicos, mas o que non podemos facer é un estudo de viabilidade económica contando con determinados ingresos de publicidade ou determinados ingresos que veñan dos subsidios públicos. Por que razón? Primeiro, xa se dixo, o mercado publicitario é un mercado voluble, a baixa neste momento, no que non só caen as insercións, senón que tamén caeron as tarifas por inserción, e do que ademais non temos aínda nin a máis mínima idea de cando vai remontar este mercado. Por tanto, sería suicida lanzar un proxecto que dependese de ingresos de publicidade. Nós o que fixemos foi un estudo económico no que o medio se mantén apoiándose nos suscriptores e suscriptoras, nos leitores e lectores. Iso é a clave. Coas axudas públicas exactamente igual. Primeiro, porque neste momento xa vedes que non hai vontade pública de axudar ningún tipo aos medios en galego, todo o contrario, o que están facendo é afogando os medios en galego e mesmo dándolle axudas públicas que deberían ir destinadas para a normalización da lingua nos medios a aqueles que non utilizan prácticamente nada o galego, por razóns que todos entendemos, de conveniencia política ou de pagar favores, etc. Por tanto, tampouco se debe computar iso, mas non quere dicir que non se renuncie a pedir axudas públicas ou a buscar publicidade, lóxicamente, sabendo que todo o que veña dai será a maiores e para a maior garantía da viabilidade económica e, por tanto, das posibilidades de ampliación futura do proceso. Isto é o que se quería dicir. Tanto me parece que esa discusión carece de... non ten algo sentido formulala neses termos de publicidade si ou publicidade non. Outra cuestión é ter criterios éticos tamén na publicidade, que eu creo que iso é importante. Criterios éticos, non sei se estéticos tamén algún, mas en todo caso éticos. Hai que saber que moitos medios hoxe voa a unha parte non desprezável dos ingresos de publicidade veñen de algo que Teresa facía referencia inicialmente, que é a publicidade da prostitución. É así de claro. Eu creo que todos entendemos que en medio destas características hai algúns límites que debe ter tamén por aí. Por tanto, eu creo que o que se apunta dos suscriptores, o dixemos, non sei se o dixemos de maneira suficientemente taxativa, pero vou dicir agora, se este medio non alcanza os 3.000 suscriptores, non é viable económicamente. Ese é a clave. Podería serlo, en iso ten razón Moncho, podería serlo un capital social inferior. Poderíamos partir cun capital social de 60.000 euros, que é o mínimo exixido para a constitución dunha sociedade anónima. É dicir, neste momento poderíamos constituir a empresa e entendemos que non estaba aí. Ora, por que non fixemos un capital social superior? Porque iso sempre che dá a tranquilidade a hora de comezar a operar e de poder, durante os primeiros meses, ter unha marxe mentras vai asentando o proxecto, etc. Ora, a clave para o futuro é precisamente alcanzar eses 3.000 suscriptores. De maneira que, se nos alcanzan eses 3.000 suscriptores, aí sí que, efectivamente, estaría en risco a continuidade do proxecto. Tanto iso é claro. Que sucede? Que neste momento estamos nesta fase do capital social, por iso nos fixemos tanto fincapé nisto, mas hai que ter efectivamente un pouco de perspectiva do que vai vir a continuación. Si ben, eu